Bueno, bueno, toda a trastenda da festa do Choco. Isto é o que a xente non ve, e o traballo da xente que fai posible esta festa. Que tal, como estamos? Estamos ben, oh. Abrindo hostos aquí como se estuviéramos locos, non? Traballando moito. Traballando moito, agora estamos apurando. Pero van comendo, non? De vez en cando botan unha pa boca, ou non? Aquí non. No. Isto aquí, quen queira, a coller tiqui. No, bueno, algunos comen, se paran, non. Claro. No, tampouco. Cantas ostras pode abrir nun día como hoxe? Mil e pico de ostras, ou si cada un. Carai, pois. Ou duas mil. Uf, pois a navalliña é que afilada de vez en cando, entón, porque senón... Isto xa é especial. Ah, que non é unha navalla. É especial. Es unha figura de... Este artesano, este es un comprado. Pousa aquí. Pousa. A ostra pousa aí, ahora, cóllela así. Cuidado con trabajo. Vale, por aquí. Está perfurada, ten cuidado con a mano. Ahí está. Ahora está, tens que contra a cucha de baixo, cortala. Ah. Pasarlle contra a cucha de baixo, pasarlle llano, mira, o cuchillo llano contra a cucha de baixo, mira. Aquí hai que cortar a... Claro, para que salga, non me olvide. Ah, se sale toda por un lado. Pero claro, ven como pegado por los dos. Claro, unha vieira é... O que sabe, sabe. E o que non sabe, cada un poque. Está de moito mirar e moito facelo. Que van ganando os homens, hai que darlle gaña. Hai que darlle gaña. Nada, mira, pai. Ademais isto non é unha rivalidade, isto é unha festa. E na festa temos que estar todos a unha. Todos. ¿No? Cantos anos levades vindo aquí a abrir ostras? Madre mía. Máis de un, entón. Cantos anos? Moito. 10. No, polo menos 30. 30 anos abrindo ostras. O sea que xa polas túas mans pasarían milleiros e milleiros de ostras. Moitísimo. E que, sigues coméndoas? No, coméndoas non. No, non te gusta? No. Pero non te gusta ou non? Non me gusta. Aborrece xa. Bueno, pero que deixo por aquí? Empanada de zamburiña, será? Que? De zamburiña, empanada. Ai, non sei, é da miña muller. No. Eu vou tomar ostras. Ai, ostras o natural. E a muller pediu entón empanada de ostra, ten que ser. Porque... Anda, que vio o limón. Vamos a por outro ahora. No, teño que ir a por outro. É o primeiro ano que vindes aquí a Festa da Ostra. No, coño, non somos vicinos, somos de Redondela. Pues. Ai, bueno, somos paisanos, entón. Bueno, xa te conozco. Todos os anos, entón, aquí hai que vir a Festa da Ostra. Non, habrá que vir a degustar a que xa lo xa mares ao ano. Claro, bueno, polo que vexo, tradicional total, non? Ostras o natural. Ostras, alvariño de Sotomayor, Pedro Madruga. Ah, eu é que estaba, eu provei as ostras en escabeche. Recomendables, a verdade. Estaba botando un ollo empanada esta. É que eu é a ostra me gusta así solo, ao natural. A mí os cociñaos, os inventos. Así. Ay, qué rico. Ay, qué boa pinta tenéis. Ay, señora, qué pinta. Sí, eso, wow, pero no sé por dónde empezar. No que tengo boca. Tengo boca seca. Ay, viño. Ah, mira, buena idea, Buena idea. Miño. Cuchi, ¿dónde estás? A ver, que tengo que ir a polo viño. ¿Dónde estará o viño? Hola, ¿qué tal? O viño a Viño Ribeiro. Ahí está. Es que tengo boca seca, ¿sabes? Viño Ribeiro, por aquí. Por aquí, o viño. Tengo boca seca, tendréme que ayudar, ¿cómo fajo? Bueno, pero entonces, Festa da Ostra, un viño que se echa. ¡Festa da Ostra! ¿Chamas así, o viño? No, o viño se echaba de otra manera, pero no llevamos a hacer publicidad gratis, ¿o sí? Valdelagoa. No, ¿cómo vamos a hablar de Valdelagoa en la tele? Eso hay que pajarlo. Bueno, ¿quieres o viño o no? Hombre, eu é que tomei unhas ostras en escabeche. Teño a boca empapizada. Necesito algo de beber. Allí el tique. Ah, hay que coñer tique. Vale. Tienes... Tique, vemos. Y tengo una botella entera por 4 euros. Parece me botrán, ¿eh? Ribeiro del bueno. Pero a boca, viño. Ahora no. Mai viño, por aquí hai mai viño, no? Por lo que vexo. Ai. E que viño tendes aquí, a ver? Pues temos Alvariño, María Viñal.
¿Y de dónde? De aquí, de Sotomayor. ¡Hombre, claro! Así, a eso que quería escuchar. Viño de aquí, de la tierra. Sí. O sea, que vos sois de aquí. Somos de aquí. Vendimiamos aquí. Cultivamos aquí o viño. Elaboramos aquí también. Todos los años, ¿estáis aquí? Sí, vimos todos los años. ¿E isto como vai? Que hai que coller un ticket, hai que... Sí, hai que coller un ticket, aí enfrente, e nos aquí servimos o viño. Este ano temos como novedad, pois que temos uns cataviños de cristal, que o que fai a xente, deixanos un depósito de 2 € por cataviño, e o traenos o cataviño, devolvemos o diñeiro. Ah, ou seja, como un vasiño que logo devolve. Exactamente, unha copa de cristal, porque un viño de calidad, mellor non unha copa de cristal. Ai, moi, moi, moi boa idea esa novedade, eh? Que volumen de traballo podedes facer aquí nunha festa da ostra? A ver, depende moito do ano e da climatología, que este ano non se axudou moito. E bueno, este ano será un ano un pouquiño máis pequeno. Pero bueno, andamos sobre as 500, 600 botellas, así nun ano medianamente decente. Carai, non é unha cantidade baixa, eh? Non, non, é unha cantidade boa. Pero bueno, polo menos, o que buscamos é a promoción do viño. Na festa esta importante, pois, promocionar tamén o viño de Sotomayor. Claro que sí, o viño promociona a cidade promociona o viño, e todos contentos. Exactamente, toda unha cadena. Simbiose perfecta. Moi ben, moitas gracias, pois tomaremos unha chiquita, porque teño a boca. Veña. Moitas gracias. Cando moi perdido, hai moita cousa aquí, que si comer, que si beber, que si a banda de música. Alguén que me explique, por Dios, por favor. Xa está, xa está. Xovín, xovín. Paco, vente pa cá, anda. Vente pa cá, porque ando perdido. Tanta comida, tanta bebida, tanta música. Non sei pa onde ir. Vai pa todos lados. Aquí hai de todo en todos lados. Que hai que facer agora? Que é o próximo que ven? Ahora vengo pregón a unha. Josito. Josito. Donde está? Que ven? En limusina? Como é? A ver, iba a vir en paracaídas, pero o tempo non o permite. Vai vir a pé. Vai vir a pé, va. Moi ben. Como vai este ano a cousa? A cousa, ayer estuvo máis floxa, polo tempo. E hoxe, bueno, xa é boa mente, como todos os anos. Sí, sí, parece que se está despexando e... E hai sol, que quen dicía ayer que hoxe iba a haber sol. Pois mira, eso temos todo nos apalabrao xa, eh? Eso aí en San Marcos temos... Os huevos de Santa Clara nunca falla. Exacto. Bueno, xa comeche ostras. Ahora vou. Ainda non as catache. Despois do pregón. Despois do pregón xa che preguntaremos entón a ver como están. Bueno, pois vamos a ver se está Josito por aí. A ver. No? A ver que nos conta. Veña. Gracias, Paco. Disfruta. Bueno, e por fin damos con Agustín Reguero, alcalde. Estivemos no entroido, na Camelia. É máis difícil atopalo. Non, o que pasa é que cando hai moita xente, pois hai que andar metido no meio da xente. Entón, bueno, hai que buscar un pouquiño. Pero na Camelia non, que estuven fora, pero no carnaval sí, por suposto que estuven disfrutando moito do carnaval tamén. Sí, porque ata as malas linguas me dixeron que o miraron correndo, escapando de nós. Sí, eso sí, pero eso foi un día solo, foi media hora, non máis. Foi media hora, nada máis. Bueno, que? Agujetas, maniola, maniotas? Nada, todo en orden. Todos os osos en orden, os músculos no seu sitio, nada, sin ningún problema. Ben, podemos dicir que a saúde e estado físico... Bueno, ben. Para ir tirando, de momento para ir tirando. Bueno, é o que basta, é o que basta. Bueno, isto parece que empeza a respetar, isto parece xa a festa d'ostra, non? Parece que vai parecendo a festa d'ostra. A verdade que parece que o tempo nos está facendo aquí un migalliño de a ver si non chove, pero bueno, de todas formas fai bastante vento, pero a xente anima a saber. Vamos a esperar por o pregón, que eu creo que vai ser moi interesante. Sí. Isto xa está empezando, a carpa xa está casi ateigada e a xente ainda sigue chegando. Sí, esperemos que chegue moito máis, porque ostras temos de abondo para que poidan tomalas, co cual esperemos que a unha da tarde este isto xa en plena forma para empezar. Xa probou as ostras? Por suposto, xa onte disfrutamos delas aquí pola mañán, é máis pola tarde e ora, pois nun ratiño, empezaremos hoxe tamén a degustalas. Cal é o plato favorito do alcalde? O pa min a ostra natural, sin limón. Sen limón? Sen limón, ao natural de todo. Ah, sí, a brava. Un chisquiño de Alvariño de Sotomayor, perfecto. Home, claro que sí. Bueno, pois nada, agora agardar por Josito, non? Pois Josito, vamos a ver se nos divertimos un pouco. Seguro. Por eso estamos aquí. Claro que sí. Estimación
de asistentes? Este ano pois vamos a ter seguramente menos que outros anos, pero eu espero que hoxe, bueno, poidamos ter por aquí alrededor de 10.000 persoas entre a mañán e a tarde. Se o tempo sigue acompañando, se non, pois quedaremos en menos probablemente, pero bueno, eu espero que sí, que nos siga acompañando. Temos todo apalabrado, Agustín. Todo apalabrado, pois temos nada, se vos entendes apalabrado, nos encantados da vida. Esto está mañado. Moitas grazas, seguiremos estando. Veña, grazas.